Continúa a xornada electoral do referéndum en Cataluña. Estamos no barrio de Gracia ahora, aquí no colexio electoral, a poucos metros Plaza de Cataluña. Acaba de pasar unha manifestación bastante numerosa con bandeiras españolas, algunhas preconstitucionales. Os Mossos de Escuadra situados nos extremos da rúa probablemente impedir a aproximación dos manifestantes e votantes, e tamén dá a impresión aquí de que protexen de algún xeito o colexio electoral máis que outra tarefa.